A mostra inaugurada esta mañá na Casa de Cultura de Portosín recolle unha trintena de imaxes captadas pola cámara do fotógrafo lugués Manuel Valcárcel. A través delas reflíctese a importancia do uso racional e responsable da auga. Foron tomadas polo autor en diferentes zonas do noso planeta, como é o caso do deserto de Atacama, a India ou mesmo a China. Hai que decir que é unha exposición moi fermosa que leva percorrido, arrancámola nas sedes da Fundación nas 7 principais cidades e que agora está percorrendo outras localidades de menor tamaño como o caso de hoxe, que aquí en Portosín, e que está totalmente de actualidade. É unha exposición que, na que as fotografías foron tomadas fai uns anos, solo con velas, é obvio que non pasan de actualidade para nada. A mostra tamén ten un espazo solidario, convidando a todos os visitantes que vayan a vela a que colaboren coa doazón de alimentos non perecedoiros que se entregarán posteriormente a entidades sociais para o seu reparto entre as familias que o precisen. Dentro da propia exposición atopamos aí unha pequena estantería que contén unha invitación a que as persoas que asistan á exposición doen alimentos non perecedoiros para as entidades sociales da zona. É algo que hemos incorporado a este proxecto este ano, nun proxecto que denominamos Cultura por Alimentos, no que queremos que incitar, promover, invitar as persoas que disfrutan da cultura, da actividade cultural que desde a Fundación se ofrece, neste caso en colaboración con a banca e co Concello, para que donen ou colaboren ou fagan ese intercambio. Nos ofrecemos unha actividade cultural, o disfrute dunha actividade cultural e pedimos que eles a cambio acheguen alimentos non perecederos para un banco de alimentos, a veces Cáritas, depende un pouco da entidade local en cada un dos concellos. O alcalde Luís Soujo agradeceu á Fundación Obra Social de Abanca o feito de ter atendido a súa solicitude para poder acoller esta exposición, que fai reflexionar o que a visita da importancia de coidar a natureza e os recursos naturais. Nós o que vamos a facer é poñernos en contacto e en colaboración co Concello, que antes me comentaba o concejal, a través de Cáritas ou a través de LOA, que sean quen de repartir estes alimentos. A verdad que en Portosón sempre que fixemos unha iniciativa destas tuvo moi boa resposta. A xente suele colaborar moitísimo con alimentos e esperemos que viñan aquí a visitar esta exposición e que non fallemos en este momento. A mostra Auga o Sangue da Terra poderá visitarse na Casa de Cultura de Portosín ata finais do mes de novembro.